Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de Jano Leis, de Daniel Neira e de María Seoane. Toca falar do caso Bárcenas, o caso Nos e a polémica protagonizada hoxe e onte por Toni Cantó, deputado de UPyD. Así que imos con axilidade, compañeiros, para que nos dé tempo a ocuparnos de todos estes asuntos, empezando polo caso Bárcenas. Publicaba hoxe o xornal El País que o ex-tesoureiro do PP vende presentar unha demanda contra o partido por despedimento improcedente. El di, segundo nos contaba El País, que traballou no Partido Popular ata o pasado 31 de xaneiro, que non é o que di o partido, e que cobraba 21.000 euros mensuais. O PP di que a súa relación laboral con Bárcenas rematou a mediados do ano 2010. Onte na Audiencia Nacional dicía Bárcenas que chegou a ter ata 38 millóns de euros nas súas contas en Suiza, que lle foi ben mercando e vendendo inmobles e obras de arte, facendo operacións en bolsa. Eu pido vos impresión sobre as novidades e o que estamos coñecendo sobre este caso, a resposta do Partido Popular, que anunciaba accións judiciais para esta mesma semana. Veremos se tamén de Rajoy ou non, porque era algo que se estaba aínda barallando. En todo caso, un caso, como falábamos antes, que sí que suscita tamén preocupación, moitísima preocupación a nivel social. Empezando por María. Sí, eu creo que un dos casos que máis preocupación social e alarma social está causando nestes intres. Dende logo, eu creo na honorabilidade, xa o dixen aquí varias veces, do presidente do goberno, e creo que o Partido Popular pode, neste caso, dar as contestacións oportunas ao que se lle requira si este xuiz, neste caso, admite a demanda a trámite do señor Bárcenas, non? De todas formas, eu creo que o señor Bárcenas vai acabar por colapsar el solo a xustiza. Nestes últimos meses estamos sabendo de cantas causas abertas ten este home, ainda por riba, pois plantexa unha demanda por despedimento improcedente, que me parece así, sin coñecer polo miúdo a causa nin o que lle pasou laboralmente a este señor, me parece fora de lugar neste momento. Eu creo que, terá o seu dereito a presentar unha demanda que ele estime convinte. De todas formas, eu creo que de cara á cidadanía é dificilmente explicable pola súa parte este tipo de interposición de demandas. Bueno, pois para empezar non está mal, e deixámoslo aí para que nos dea tempo a que falemos todos e de todo. A ver, Daniel. Sí, yo coincido en lo que acaba de decir María en relación, en este caso con la honorabilidad del presidente del gobierno, desde luego, o esa es la sensación, que da, y desde luego en relación con las afirmaciones del señor Bárcenas, tanto ayer en relación con la cantidad de millones de euros, que yo no sabía que se podían juntar tantos, y que van subiendo además cada día. Y que van subiendo, claro. Multiplícanse. Pues ante afirmaciones de ese tipo, claro, yo creo que no queda otra salida que acudir o entablar las acciones judiciales pertinentes para esclarecer cualquier tipo de duda en relación con ese tipo de afirmaciones. Y la verdad es que sí resulta curioso que en ese tráfico del señor Bárcenas pues no pueda verse, porque claro, uno no vende una obra de arte en antigüedades Pepe, aquí en la Rúa del Villar, sino que cuando hay un tráfico de compraventa de artes, de cuadros, estamos hablando de millones de euros, existen unos canales en los cuales pues se puede saber exactamente pues cuáles son los precios, qué transacciones se hicieron, cómo se hicieron. Y todo eso supongo que es lo que ahora mismo estará en tela de juicio y se podrá demostrar si este hombre pues es correcta sus prácticas o no. Tamén as operacións bursátiles, non? Eso tamén quedará reflectido por algún lado de entender. A ver, Jano está anotando, ten moitas cousas que dicir ao respecto, porque gusta o tema, Jano Leis, ou non especialmente. A verdade é que me hubiera gustado que este tema nunca hubiera xurdido neste país. Non, vamos a ver, creo que hai un problema serio. Luís Bárcenas non é calquera. Luís Bárcenas non é un ninguén. Luís Bárcenas é un tesoureiro do Partido Popular, designado por Mariano Rajoy, confirmado como tesoureiro do Partido Popular. Por tanto, non estamos falando dun cidadá calquera. E, por lo tanto, eso quere dicir que algún tipo de responsabilidades, quero pensar, que ten que ter o Partido Popular. Aquí estamos a falar de algo que está conectado co Gürtel, de algo que está conectado, en principio, presuntamente, falou a partir das noticias que aparecen no médico, que está conectado con un financiamento irregular dun partido, con algo que está conectado con orixes duvidosas deses donativos, e a partir de aí, pois con evasión de capitais e con sospeita de todo tipo. Eu creo que este enrocamento do Partido Popular e da dirección do Partido Popular na mentira me parece que é un tema
francamente perigoso, e eu falo como demócrata. Creo que este país estamos nunhas circunstancias extremadamente difíciles desde o punto de vista social e económico, un país que necesita un liderado forte, e un liderado forte que goberne, que tome medidas, que un pode compartir ou non compartir, pero que tome medidas, e que para o cal é absolutamente imprescindible cumplir un requisito, que é a exemplaridade, que non haxa ningún tipo de sospeitas, de dúbida con respecto da integridade dos membros dese goberno. Claro, isto de Bárcenas, a verdade é que non permite isto. E eu creo que diante deso é imprescindible o que dixo no seu momento Felipe González. Mariano Rajoy está absolutamente obrigado a tomar medidas drásticas e a solucionar este problema canto antes, porque é un problema que nos arrastra a todos os españoles, e que por moito que se diga, e por moita retórica, e por moitos exercicios literarios da señora Cospedal, cada día que pasa o problema se está intensificando, e isto, sinceramente, non é bon para o Partido Popular, non é bon para o goberno e non é bon para o país. Non é bon para Rubalcaba, ti crees? Non creo que tampouco, non é bon para ninguén, sinceramente, isto creo que non é bon para ninguén, sinceramente o digo, nin para Rubalcaba, nin para o Partido Socialista, isto non é bon para a democracia, e isto nos vai arrastrar a todos. E ollo, aí temos o exemplo italiano, e como decíamos antes, en Italia había unha alternativa seria, que se pode compartir ou non. Aquí o problema é que neste momento, tal como están as cousas, ni hasta hai un payaso serio neste país, ni un bufón para votar. Por lo tanto, creo que o Partido Popular e o señor Rajoy ten que tomar medidas contundentes. A ver, María, Daniel. Eu creo que sí que é certo que non é bo para a democracia, que daña os cimentos da democracia, pero creo que aquí, bueno, pois haberá que tomar as responsabilidades que se deriven, neste caso da xustiza, con respecto a aqueles persoeiros que están causando este daño á democracia. Eu creo que ese daño á democracia non está sendo causado precisamente, creo, na miña humilde crenza, non creo que este sendo danada a democracia por parte nin de Rajoy, nin da señora Soraya Sáez de Santamaría, nin do goberno que nestes momentos avala a maioría absoluta do Congreso dos Deputados. De todas formas, creo, e volvo a insistir, que hai que tratar a administración pública, ten que tratarse de forma generalizada, con respeto e tendo por diante a honorabilidade e a honestidade da maioría, eu creo, que dos xestores públicos, porque o que non podemos é anotarnos ao carro de criticar a todos por igual. Eu creo que hai que atacar con todo o peso da lei todos aqueles casos de corrupción, sesan do partido que sesan. Agora ben, hai que tamén ter unha conciencia de que a maioría, eu creo, que dos que están agora mesmo xestionando na administración pública son honestos. E aqueles que non, que se persigan. E volvo a insistir na necesidade de que neste país haxa aparte de controis, unha aposta educacional desde nenos para tratar de inculcar que a administración pública é todo o público, é sagrado. E hai que tratalo con honestidade e con honorabilidade. E non se pode deixar pasar ningunha de corrupción. Agora ben, eu creo que é un problema, é certo, social, e eu creo que hai que atallalo desde as bases, e creo que é hora de falar, efectivamente, dun pacto, e aí sí que creo no pacto, por unha educación a favor da honestidade cando vas a tratar calquera asunto público, xa non solo políticos. A ver, Daniel, alguna cousa máis? Moi breve. Yo creo que lo práctico debería ser que en la situación actual en la que estamos el caso Bárcenas no paralice un país desde el punto de vista de la gestión pública. Aquella manzana que en el cesto pudre a las demás debe ser apartada. Aquellas personas que sean condenadas o exista la presunción veraz de que son corruptas deben ser apartadas de la gestión pública. Eso yo creo que lo suscribimos todos. El caso Bárcenas es un caso que está en portada todos los días y me da la sensación de que distrae de lo que realmente importa, que es ser capaces de encontrar las soluciones y los caminos adecuados para sacar, en este caso, a España de la crisis. Con lo cual yo sí diferenciaría y sí trataría de individualizar el caso Bárcenas, ser capaz de abstraerlo, de sacarlo,
e centrarse no que realmente importa. Non? A ver, Jano, alguna cousa máis antes de cambiar de asunto? Vamos a ver, o que pasa é que non o podes abstraer. A túa vontade, pois, podo compartila, pero é imposible poder abstraerlo. Volvemos ao de antes. O señor Bárcenas é un xerente do Partido Popular e senador, logo despois co Partido Popular. E hai todas as sospeitas con respecto á orixe da súa fortuna personal. E hai toda unha serie de acusacións. E volvo a repetir que estas negativas sistemáticas do Partido Popular con respecto a Luís Bárcenas e o que significou Luís Bárcenas para o Partido Popular, que logo se ven desmentidas, cada día que pasa se ven desmentidas, me parece que eso xoga sempre en detrimento do Partido Popular. E o máis grave, xoga en detrimento do goberno e do presidente do goberno. E a credibilidade do presidente do goberno queda cuestionada. Non hai máis que botar mandas encuestas. Non hai máis que botar mandas encuestas. Claro, se aí da por riba, pois falamos de indemnizacións diferidas, que ti que eres xurista, claro, que é unha auténtica aberración xurídica falar de indemnizacións diferidas. Bueno, claro, ver onte o papelón, a mí, sinceramente, dome pena, non? O papelón de María Dolores de Cospedal, hasta tiña as frases collidas de onte para tratar de xustificar o injustificable. Pero, claro, negar que non hai ningún tipo de vinculación, claro, e o día seguinte aparece Bárcenas demandando ao PP por despido improcedente e afirmando que dende marzo de 2010 hasta 31 de xaneiro de 2013 foi asesor do Partido Popular. Bueno, pues todo isto, sinceramente, xoga en contra do goberno, pon en dúbida, non digo que eso conleve acusacións a honorabilidade do presidente, pero pon en dúbida o crédito do presidente. E nun momento que é absolutamente fundamental que neste país haxa un presidente limpo de todo tipo de sospeita. E o caso Bárcenas, mentre este aí, ca chantaxe do señor Bárcenas, o Partido Popular non se desfaga e mentre non aclare diante dos cidadáns o tema, me parece que o país vai estar baixo sospeita e, por tanto, non seremos capaces de arrancar para a crise, sinceramente. E creo que isto nos afecta a todos ao final. Temos que ir ao caso nós, pero se queredes dicir algo moi brevemente, podedes, sen liarvos. Eu creo que este caso está judicializado, eu creo que en canto, efectivamente, se diriman todas aquelas cuestións que haxa que dirimir os tribunais, saberase se é ou non, se a estabilidade do goberno depende de esas cuestións, pero por agora eu opto, como decía Daniel, por tratalo individualizadamente. Crees de verdad que hoxe, tal como está a cidadanía crispada, preocupada, as cifras de paro 27, previsións para o que ven as previsións económicas, agora co tema de Italia sube a prima de riesgo. Ti crees que neste momento a cidadanía non lle preocupa o problema de Bárcenas? Claro que lle preocupa, e preocupanos a todos. A min son a primeira en estar preocupada. Non é un problema de esperar, de agardar sentencias judiciais. Pero todos estamos preocupados polo caso Bárcenas. O que pasa é que eu remítome nesas cuestións de que ti dis que pode estar en dúbida a palabra do presidente, pois eu creo que outro día podemos comprobar como a maioría dos cidadáns creeu. E ademais así o din todas as enquisas de opinión. Estuvo por riba con respeto ao Rubalcaba, pero a inmensa maioría da xente non cree. Deu solución ou deu resposta aos problemas verdadeiros da cidadanía, que nestes momentos sí que é certo que este caso sí que ten que estar, insisto, judicializado, e aí dirimirá a súa responsabilidade o señor Bárcenas, e o Gallá, pois se todos esos cartos que fixo non lle corresponden, que os teña que devolver, eso é que pague polo que teña que pagar. Agora ben, que no tocante ás políticas que o goberno está levando a cabo, eu creo que outro día podemos, no debate do Estado da Nación, eu creo que podemos asistir a como a cidadanía creu que maioritariamente que o señor Mariano Rajoy dou resposta aos problemas que lle afectan, que nestes momentos non son exactamente Bárcenas, son o emprego, son aos problemas económicos que ten a xente. A encuesta do CIS non di eso, ao revés. Dá unha cifra aterradora con respecto á credibilidade de todos os partidos políticos e de todos os portavoces políticos. E a eso temos que facer frente. E aquí non te esquezas que o tema Bárcenas xurde no marco de unha investigación sobre financiamento irregular do Partido Popular en torno Gürtel. Sale dai. Pero financiamento irregular do Partido Popular aínda non está... Presunto. En torno a investigación Gürtel. Por lo tanto, hai unha implicación. Pero non hai unha apertura de causa con respecto a financiamento irregular. Creo que este afán
de separar, de personalizar breve, o problema moi de Luis breve. Bárcenas, de separarlo do Partido Popular, me parece que é un erro tremendo porque esa ciudadanía, sinceramente, non se lo cree. A ver. Non se lo cree. E se non hai confianza ciudadana, un país non se saca adiante. A ver. Sin ningún xeno de Totalmente dúda, non de se saca acordo. adiante. Algunha Non se cousa saca máis? Pasamos ao caso no. Bueno, Daniel, non sei se quer decir algo. Sí, es que, bueno, todas las afirmaciones que estamos diciendo aquí encima de la mesa son reales. Yo, sinceramente, desconozco las encuestas del CIS, no sé si la preocupación de la ciudadanía realmente es lo que le va a pasar al señor Bárcenas o no. Desde luego, a mí no me quita el sueño. La preocupación, la corrupción y el descrédito de la clase política. Sí, pero eso está relativamente generalizado, pero aún así la ciudadanía, yo no creo que no es lo que le preocupa cuando se levanta por la mañana el pensar, en este caso, que es lo que tenemos, el caso Bárcenas, lo tenemos claro. Nos preocupa el trabajo, cómo llegar al final del día y al final de mes. Claro, pero tiene que confiar en unos señores que son los que le gobiernan y que están todos bajo sospecha. Pero nese aspecto Ese é creo o problema. que a confianza, primeiro, foi otorgada ao Partido Popular para ver se pode solucionar este tema no que nos meteron o Partido Socialista, Jano, e Non estou despois... defendendo o Partido Socialista. Estou Non, falando dun pero problema que eu defendo eu creo que como o problema demócrata, principal, como demócrata, María, pero non como se demócrata, pode resumir... E como cidadán, A ver, que sinceramente, tampouco quero entrar en liortas, mira as pero... encuestas, María, mira as encuestas. No, Jano, acaba xa, acaba O xa. 89% Sí, que non confía o cuestiona- señor Rubalcaba e o 83% que non confía no señor Rajoy. Bueno, un Está- país coa crise tremenda que ten Claro, este es que lo país. Pero eu inteligente Non es que creo pode, montemos non pode debates ter sobre... líderes políticos No. cuestionados desta Eso manera. A ver, deriva, e eu creo agora que... agarra silencio, porque senón non hai maneira de entenderse. A ver, por aquí. Moi brevemente, A primeira causa pola que deriva esa desconfianza é que a cidadanía nestes momentos non ten emprego, ten dificultades para chegar a fin de mes, porque ten dificultades económicas na casa. Polo tanto, eu creo que ese é o primeiro tema a tratar, non o señor Bárcenas, que eu insisto, que caia todo o peso da lei sobre el, porque hai causas abertas contra el, e xa se verá o que se di nos tribunais. Agora ben, a primeira causa de desconfianza, eu creo que nos políticos, é precisamente que non atallan determinados problemas. E creo que neste caso, Mariano Rajoy ten bastante máis credibilidade para sacarnos deste problema que é de difícil solución, que só leva un ano e medio o señor Mariano Rajoy ao frente deste tipo de solucións. E aí querería entrar Jano, pero non lle vou deixar porque eu quero pasar a outro asunto, porque o meu problema é chegar ao final da tertulia e poder tocar todos os temas de actualidade que quero abordar con vos. Outro do que temos que falar, o caso nos, cousas de hoxe, o xuiz que leva o caso, que lle pide a Facenda querer saber se os duques de Palma se acolleron a amnistía fiscal, que veremos cal é a resposta. E logo tamén está esa polémica pola entrevista que concedeu a princesa Corina, a amiga entrañable do rei, no xornal El Mundo, no que, bueno, pues di que o que intentou foi, bueno, pues que Iñaki Urdangarín, obviamente, tivera un traballo digno, e no que dicía tamén que fixo traballos confidenciais pro goberno. Bueno, hoxe dicía o ministro de Exteriores que el diso non sabe nada, e tamén Rubalcaba dicía que o goberno Zapatero tampouco lle fixo ningún encargo á princesa Corina. Bueno, en todo caso, pregunto vos se credes que tales como están as cousas, é momento de pensar en abrir o debate sobre a abdicación do rei, como sosteñen algunhas voces, por exemplo, a do líder do PSC, Pera Navarro. Eu creo que o tratei eu aquí, non? Sí. Un debate anterior. Non abrín o debate, non dixen que esa era a saída. Pero dixen que a mellor a monarquía vai ter que ir pensando en... Vamos a ver. Anticipaches A que a ver, Pera Navarro, a verdade. No, Que a Pera Navarro case lle cae unha apertura de expediente. Sí, creo que distinta. sería Rubalcaba... Para min cal é o drama deste país, por eso me preocupa... Moi breve. Preocúpame enormemente o que está pasando co goberno e o que está pasando co caso Bárcenas como demócrata. E como demócrata tamén me preocupa enormemente o que está pasando alrededor da coroa. Enormemente. Porque claro, esta é unha situación que en principio diferente da Italia, porque en Italia, ao fin e ao cabo, había un presidente, había unha institución por riba dos partidos políticos, un presidente moi prestixiado e moi querido e con un gran ascendente social, como era o presidente Napolitano, que foi capaz de impor, con todos os alianzas que houve que facer, pero foi capaz de impor unha situación que creo que foi favorable para Italia, co goberno Monti, e agora, coas eleccións, que ao final, terminaron como terminaron, pero aí está. Que non podemos entrar. O problema é que en España neste momento hai unha crise institucional fortísima, porque non hai ningunha institución neste momento que non estea baixo sospeitas, que non estea polo menos socialmente crevada. E a institución monárquica está neste momento. Socialmente o está. Por lo tanto, algún tipo de solución haberá que adoptar. E eu tamén, comparto de que me parece que neste momento pois a actual monarquía está cuestionada e que terá que buscar algún tipo de solución, como terá que buscar o sistema democrático, como terá que buscar os partidos políticos, de refundación da democracia, de refundación dos partidos e de refundación da monarquía.
Non está mal, xa está Jano facendo propostas, pero vamos... Ousadas. Revolucionarias. Ousadas, ¿no? A ver, Claro, Daniel. en ese testigo que lanzas, Jano, claro, la solución no es la reformulación de la monarquía única exclusivamente. Es decir, hoy el debate si el rey tiene sentido que esté o no, o si tiene que abdicar o no, de forma singular yo creo que no toca. Lo que toca, si acaso toca algo, es replantearse si el camino que se ha recorrido aquí, estos 30 o 40 años, tiene sentido replanteárselo o no, pero en su extensión, en su conjunto. Posiblemente atajar o cerrar un único problema cambiando el rey y poniendo al príncipe, yo creo que no se va a solucionar. Seguiremos teniendo los mismos problemas con las mismas instituciones, con lo cual hace falta un periodo primero de sosiego y de pausa en que seamos capaces, pues, que voy a decir entre todos, de buscar un momento de calma y de estabilidad, no solo económica, sino también política, y llegado a ese momento de estabilidad y de tranquilidad, un momento de reflexión para ver qué es lo que hemos construido, si los pilares están bien asentados o no, o si hay que apuntalar. Yo creo que eso es una de las salidas, es una de las vías. A ver, María. Sí, eu creo que neste caso, dende logo, desde o meu punto de vista, non toca agora mesmo facer, non é tempo de mudanzas neste momento no que estamos efectivamente, cun claro cuestionamento social das institucións, de todas as institucións. Hai pouco o Tribunal Supremo, o presidente tuvo que dimitir, todo o que hai sobre os partidos políticos, Tribunal Constitucional, etc. El Vaticano, la Catedral de Santiago, todo. Pero, de todas formas, creo que... A Catedral, querías dicir, que xa sei eu. La Academia da Lengua, todo. A institución da monarquía, eu creo que agora mesmo, da coroa, eu creo que hai que deixar que vaya por os derroteros que está indo, e eu creo que, a pesares de toda a problemática que hai en torno a coroa nestes momentos, pola señora Corina ou polo señor Urdangarín, que unha vez máis a xustiza dirá o que teña que dicir, creo que o rei aínda sigue sendo unha marca que vende ben España fora das nosas fronteiras. E, polo tanto, eu creo que hai que agradecerlle primeiro o que ten feito durante os últimos anos da historia de España, non só na transición, sino despois no 23F, e máis tarde co traballo rutinario ou diario que veu dando froitos á economía, e sobre todo á economía española. Hai pouco con determinadas obras do AVE, por exemplo, pero sigo insistindo que hai que terlle primeiro un respeto á coroa e segundo a figura do rei, que polo de agora creo que non está cuestionada por estes casos, polo caso Urdangarín, porque, entre outras cousas, o señor Urdangarín outro día esculpouno de todo tipo de cuestións con respecto a nós, etc. Veremos se hai máis correos comprometedores destes de Diego Torres, porque non se sabe tamén o que pode sair, non? Estamos como especie de Bárcenas, esperando sempre novidades, non? Eu insisto no que dixen a última vez neste debate, que eu creo que o SUI debería de chamar ao señor Torres, e que si ten máis correos, e si non estará incurrindo ao millor, supoño, en instrucción á xustiza. Polo tanto, eu creo que o señor SUI terá que chamar ao señor Torres e dicir, se ten vostede máis correos, demos, e se di que non os ten, non admito máis. Despois non poderá ter máis, non poderá admitir máis, non? A causa. A ver, Jano, que quedaches pensativo. Porque non concordas. Non, vamos a ver, eu non sei se toca agora falar do tema da sucesión na monarquía. Non digo eso. Digo que se a monarquía quere sobrevivir, algo terá que facer. Terá que mover ficha. Algo terá a curto, medio prazo. É certo que estamos nun momento de desasosego generalizado como para que aínda por riba haxa unha institución como a monarquía, que a xefatura do Estado, pois estea tambaleando, pero tamén non é menos certo de que non é algo que se estea xenerando gratuitamente ou artificialmente. Esta é unha realidade que tamén está aí. Estamos nas beiras, estamos na monarquía, non estou falando do rei Juan Carlos, estamos na monarquía e nas beiras da monarquía e no intríngulis da monarquía. Bueno, pero aquí se focalizou o problema no rei Juan Carlos porque se pediu a súa abdicación para que delegase no seu fillo, non? Por lo tanto, María, hai que pensar que todo isto tampouco non estamos falando do caso da Casa Real ou do caso do rei, pois hai un antecedente, un precedente desafortunado, como é a cacería de elefantes en Botswana, etc., onde quedou un pouco cuestionada a figura do propio rei.
E é certo que foi unha figura importantísima na democracia española, foi unha persona importante, pois, evidente, para os negocios estrangeiros, pero neste momento pasou o que pasou, como dixo aqui o señor, e hai que, igual que digo, que hai que refundar a democracia, que ten que haber unha segunda transición, non o digo eu, estado dicindo moitísima xente, que os partidos políticos teñen que pasar por un proceso de profunda renovación e, polo tanto, tamén de refundación do sistema, se queremos que o sistema aguante, pois eu creo que tamén a monarquía terá que pasar un proceso similar e a única maneira que ten de perpetuarse no poder, eu creo que é a fórmula da abdicación, non sei se agora, a curto ou a medio prazo. A ver, temos 5 minutiños, máis ou menos, pouquiño tempo para falar de outro asunto, outro protagonista do día, o deputado de UPyD, Toni Cantó, que onte colgaba no Twitter unhas mensaxes que, a verdade é que sementaron moitísima polémica, dicía que a maioría das denuncias por violencia de xénero son falsas. Hoxe desculpábase, pero sí que insistía en que no trato desigual, non? Cara o home, en procesos de separacións, de divorcio, e a verdade é que hai unha morea de peticións de dimisión durante toda a xornada, moitísimas reaccións, aínda que tamén, apuntaba eu antes de comezar, nos xornais, onde os lectores poden tamén comentar as noticias, pois tamén se veían moitos comentarios a favor do que el apuntaba. Pidovos unha impresión brevísima, porque non temos moito tempo, pero sí me gustaría abordarlo con vos. A ver, Daniel, como ven? Bueno, un poco, yo creo que tanto el tuit como las declaraciones de él fueron desafortunadas, él mismo hoy las pidió disculpas por las mismas. Yo coincido en que también son desafortunadas, muy desafortunadas. Incluso hoy el fiscal general creo que de alguna manera vino a desmentir esos porcentajes, esos datos que él ofrecía, con lo cual yo creo que ahí se cierra el asunto. No creo que sea susceptible ni que sea obligado su dimisión. Simplemente, pues bueno, se equivocó, reaccionó en tiempo y forma e a seguir ocupándose de outros asuntos. En todo caso, son cousas que xa temos escoitado, non? Por parte de persoas significadas, non? E coñecidas. Sí, no es cierto que en el rum-rum social podemos decir que cuando se habla de estos temas, y no quiero que se me interprete mal, sí es cierto que en ciertas medidas hay gente que se dice que se utiliza muchas veces los elementos, las causas judiciales como elemento de presión en una relación de pareja. Mi postura es totalmente afastada de esos pronunciamientos. Creo realmente que la persona que acude a la justicia acude con una causa para que sea atendida, y este tipo de pronunciamientos... En a túa experiencia profesional tamén podes dicir que é así, non? Pola túa experiencia. Sí, exacto. A ver, María Jano. Bueno, eu creo que Toni Cantó tocou un tema demasiado sensible, sobre todo para as mulleres. Eu creo que sí que é certo que pode ter algún tipo de verdade ou de veracidade algunhas das opinións que deu, como por exemplo que hai unha discriminación positiva legislativa a favor da muller, é certo que o Código Penal pena como delito e agrava as amenazas leves, que se foran cara a un home sería unha falta, e se é contra unha muller, pois considérase ou califícase de delito. De todas formas, eu creo que o que lle falta a Toni Cantó onte, porque eu creo que pecou de imprudente nun tema demasiado sensible, faltaballe o aval das estatísticas verdadeiras, porque dixo que primeiro que o goberno recibía 3.200 euros por denuncia, que é falso, porque hai un cómputo global duns cartos que recibe da Unión Europea que son 10 millóns de euros e que o 1,1 vai a violencia de xénero. E non hai cartos a cambio de denuncias, é dicir, eso é falso. E o segundo dato falso é que había denuncias falsas, en realidade das 130.000 anuais que hai só 13 no ano, según a Fiscalía, hai 13 o ano 2012 que fosen falsas, non? E, polo tanto, eu creo que aí pecou o señor Toni Cantó de imprudente, pero sí que é certo que abriu un debate, e eu aí sí que estou con Daniel, con que abriu un debate que estaba xa en riba da mesa e que volveu a abrir no Toni Cantó, pero e abriu o debate de eso, da discriminación. Pero hai unha sentencia do 2008 do Tribunal Constitucional que avala esa discriminación, primeiro, porque son moitas máis as mulleres que reciben malos tratos que os homes, que sí que é certo que hai que protexer os homes, pero desas 130.000 hai 32 homes
maltratados frente a 335 mulleres mortas, 32 homes mortos frente a 335 mulleres, e que esa é a realidade que sopesou para ter tomado estas medidas, non? Que tampouco se basa, e ademais se basa en criterios históricos, en estes criterios estadísticos. Por lo tanto, creo que están ben avaladas. O que pasa é que sí que é certo que haberá que abrir ao millón un debate, porque agora eu creo que está obsoleto con respecto, por exemplo, aos matrimonios ou ás unións de parellas do mesmo sexo, no que este tipo de calificacións xurídicas non están revisadas, non? Por lo tanto, aí haberá que abrir, sí que haberá que abrir un debate. A ver, Jano, non me queda tempo. A ver, dime en 30 segundos só, fai un esforzo, que non teño máis tempo. Eu non estou de acordo que abrir un debate, Eu creo que nin siquiera se lle pode conceder ese mérito ao señor Toni Cantó. Non se pode ir atrás, pero avanzar, sí. Que non é nova, porque outro día xa foi o dos touros, e non dixo solamente o que dixo, sino algunha das cousas que dixo María, porque, entre outras cousas, dixo que un tercio das víctimas de violencia que eran homes, das mortes. Tampouco é certo, porque creo que é escasamente un 9%. Segundo lugar, ele non expresa personalmente o que expresa. Hai un partido político detrás que xa no seu programa electoral levaba, por exemplo, entre outras moitas cousas, a supresión dos xulgados específicos contra a violencia de xénero. A mí me parece que concederlle ese mérito, me parece que darlle demasiado mérito ao señor Toni Cantó, que ademais utilizou datos que non están contrastados pola realidade e, por tanto, que utilizando a mentira. E eu, con isto, que fago unha chamada de atención sobre o que significa determinadas forzas, chamadas forzas antisistema, forzas de antisistema rosa, e de que poden ser así, light, porque estes son os resultados, precisamente, desas forzas políticas que xogan co oportunismo político permanentemente. E por aí podíamos seguir, porque nos podía tamén dar lugar a unha cuestión interesante para a tertulia, pero non hai máis tempo, estamos máis ben fora de tempo, pero en todo caso, a verdade é que foi un programa, bueno, pasámoslo ben, estivemos moi a gusto, así que moitísimas grazas aos tres, a Daniela, a María e a Jano por acompañarnos, grazas a todos por seguirnos un día máis no Faladoiro, volvemos mañá á mesma hora para seguir, como sempre, analizando a actualidade.